En tempos de crise é máis necesario que nunca reinventarse. Así o entenderon os propietarios da confitería Dominga, un negocio familiar con locais en Noia e Ribeira. Decidiron facer de intermediarios entre padriños e afillados nesta Pascua, poñendo en marcha un servizo a domicilio para a entrega de roscas, ovos ou calquera outro detalle con que poñer unha nota doce ao confinamento. Bueno, como se decía, nos somos artesanos, de toda a vida que fixamos maiormente pastel e tartas, despois a maiores, en épocas puntuales, como festividades, reyes e agora Pascua, pois o produto específico, non? Que en este caso serían as roscas e as monas de chocolate, vale? Ao ver que a cousa, bueno, que se acercaba a Pascua e que a cousa non melloraba, todo o contrario, que empeoraba, decidimos facer unha campaña en redes sociales ofrecendo entrega a domicilio. Bueno, a medida que comenzamos fai 10-12 días, a cousa iba ben, crecía, e, bueno, chegou un momento que xa o jueves pasado vimos que a cousa era un éxito, verdad. O éxito foi tal que esgotaron existencias e os repartos durante o domingo estendéronse por toda a comarca. Aínda teñen algunhas encargas pendentes coas que agardan cumprir ao longo da semana. Preparamos todo entre o viernes ao sábado, a maioría dos egos que había que levar, pois os padriños insistían que querían unha dedicatoria, unhas frases motivadoras para os nenos e demais, que, verdad, pois había citas moi bonitas. E onte e domingo pasamos un día apurado, porque, bueno, nos temos esta tienda, mas temos outra tienda en Ribeira, eran diferentes plazas, localidades nas que había que repartir. Bueno, pois ao final salvamos, por así decirlo, na medida que se pudo Pascua, que é unha fecha moi importante para as pastelerías, e a verdade é que funcionou moi ben. Así que os padriños que chegaron tarde teñen aínda unha oportunidade. Non poder sair de casa non é excusa suficiente para non agasallar os afillados tal e como manda a tradición.